David Castro manterá nas súas mans o bastón de mando de Ribadumia 4 anos máis. É alcalde dende 2015, aínda que ata o momento liderando a candidatura de independentes. As siglas son precisamente o único que mudaron. Os vindeiros 4 anos este concello estará gobernado polo PP, aínda que o alcalde seguirá sendo o mesmo. As urnas deronlle a Castro unha nova maioría absoluta, resultado que celebra como o mellor pro municipio. Moi satisfeitos porque os veciños, a medida que van pasar os días, vanse a dar conta de que a mellor elección foi a que decidiron. Por lo tanto, pois nada, agradecementos a todas as persoas que, que confiaron neste proxecto político. Para Castro non é a primeira maioría absoluta. No 2019, con Independentes, xa se fixera coa súa primeira. Di que para manter este resultado o que hai que facer é traballar sen descanso. As maiorías absolutas, por suposto, hai que estar contentos, pero hai que traballar día a día. No 2019, a suma de concelleiros de Independentes e o PP era de 11, o 28M o PP quedou con 7. Castro cree que o resultado é bo e que os veciños non castigaron a xogada política que rematou coa súa fichaxe polo Partido Popular. Isto non son matemáticas, e como non son matemáticas, nós cando iniciamos este proxecto político éramos conscientes de que ese resultado que non ia a ser político. A parte, eu creo que nós fomos moi prudentes con todos os veciños, nós terminamos a legislatura como independentes por Ribadumia e iniciamos pois unha nova andadura co Partido Popular. Os veciños decidiron e sabían o que estaban decidindo porque fomos leales con independentes por Ribadumia. No pleno ribadumiense sentará de novo o Partido Socialista agora con 3 concelleiros e cada seu edil de Somos, do BNG, que volve á escena política municipal, e de Xuntos, unha formación que naceu hai escasas semanas, composta en boa medida por críticos do PP. O alcalde di tenderlles a man para que sexa un mandato tranquilo. Nos vamos a ser cordiales, leales a todas as formacións políticas e sobre todo a aquelas formacións políticas que de alguma maneira pois queren esa política sensata, de transparencia, correcta, de escoitar a todos os veciños, e a política de crispación ni nos encontraron ni nos van a encontrar. Por lo tanto, evidentemente, se miramos un pouquiño hacia atrás, esas persoas que de alguma maneira buscaron esa maneira de facer política que nós, por suposto, pois non queremos estar aí, os resultados electorais os colocaron no seu sitio, por lo tanto non hai máis nada que dicir.